Bo día. A pesca do bacallau en Terranova tivo unha gran importancia na Coruña. A través de pequenas mostras do testemuño dun mariñeiro daqui, queremos amosarvos como era esta experiencia. Contextualicemos primeiro un pouco. O mesmo que en séculos anteriores, na Coruña, varias pequenas empresas envían algunha das súas embarcacións á pesca do bacallau en Terranova ao longo do século XX, mais en 1939 constitúese unha gran empresa bacallaeira. Pesa, pesa, pesa. Pesquerías Españolas de Bacalao S.A., que no 1945 inicia as xestións para emplazarse no porto da Coruña. Operaban con grandes barcos bacallaeiros, chegando a ser 12, todos eles bautizados con nomes de santas. Santa Marina, Santa Rita, Santa Elisa, Santa Eugenia, son os 4 primeiros barcos. As instalacións que a empresa construe no porto coruñés inaugúranse en setembro de 1960. Por outra banda, decir que en 1961 a flota pesqueira da altura da Coruña constaba de 119 embarcacións, con 2.145 tripulantes que ían aos caladoiros do Gran Sol, Terranova e a pesca da balea. Mais, polos anos 80, comeza o despece de esta gran frota de 300 barcos que operaban no Gran Sol, coincidindo coa entrada de España na Unión Europea, e o precio a pagar polas cuotas do leite, o peixe, as estradas, etc. Hoxe quedan 6. Pero ademais dos bacalleiros de Persa, hai outras empresas de moito menor volumen que levan anos pescando bacallau, como son a Casa de Rincón, a de Correa ou de Ojeda. Nesta última é na que traballa o noso mariñeiro. Ao mar comecei a ir aos 19 anos. Ia a pesca do día, en barcos de arrastre, de vapor, polo que, cando decido enrolarme nun bacallaeiro da mesma empresa, Ojeda, xa teño a miña experiencia. Vou nunha parella, 2 barcos chamados Costa Catalana e Costa California. Operan en equipo para arrastrar o aparello entre os 2. Cando enchemos, descargamos o bacallau no porto de San Llons, en Terranova, e a última carga traíámola para Canarias, onde a empresa tiña almacéns, ou para Coruña. As cabezas e as barbiñas, as linguas, en canto as salgamos, gardábamolas para repartir entre a tripulación ou desembarcar. Eran anos de abundancia e a pesca acostumaba a ser sempre boa. Unha vez botamos 4 días seguidos abrindo e limpando bacallau, sen ir á cama e comendo a relevos para non parar. Tirábamos os peixes pequenos ao mar e veña a virar outra vez. Serían os anos 50. Tiñan que traballar moito porque o soldo era pequeno, mais ían a parte todo o tanto por cen. A comida era a monte maior. Ao regreso, o armador facía contas dos gastos e descontáballe unha cantidade a cada tripulante. As campañas no mar eran de 6 meses. Logo descansaban un mes na Coruña, tempo no que se prepara o barco, se repara e se pinta. As condicións na pesca do bacallau nestes anos seguen sendo das máis duras, inda que gañen máis ca na pesca do litoral. Facemos quendas de traballo para que o proceso non se deteña nunca. Traballamos en cadea. Uns descabezan o bacallau. Os abridores lañan e sacan a espiña. O salgador e o seu axudante botanlle o sal. Non temos comedor nin espazos para o descanso. Son barcos pequenos para mares tan bravos. Comemos onde podemos, entre peixes, escamas, sal, e sempre con cuidado de que non caia a comida cos bandazos que dá o barco. Dormimos nos ollados da proa, e con mal tempo é ali onde os movimentos do barco son máis grandes. Para non caer do colchón, deitámonos atados. Nin temos duchas, nin podemos lavar a roupa a bordo.
só cando tocamos Porto en Canadá. E é por iso polo que levamos mudas para toda a campaña en bolsas de tea. O frío en inverno era moi intenso. O xeo cobre o barco todo, impide o funcionamento da máquina e aumenta o perigo debido ao maior peso do barco. Erguíamonos ás 4 da mañán para botar auga quente a tubaxe do barco para poder largar o aparello e poder traballar. O bacallau limpábamolo na cuberta, con ese frío, sempre mollados. A min unha vez estaban a conxelárseme as puntas dos dedos e o capitán tivo que picarmos os dedos e metermos en clorina. Todo o asunto da farmacia correspondía ao capitán. O traballo do bacallau era duro, moi duro. Ricardo Dalmau Temprano, Tito, un bravo e valente mariñeiro máis da Coruña en Terranova. Sirva o testemuño da súa experiencia en Terranova como honra e homenaxe a todos eles.